Un ano máis, a Concellería de Cultura da Pobra e o Museo Valle Inclán organizan o ciclo Vitoriano García Martí, que chega este ano á súa sexta edición. As actividades programadas co gallo de dar visibilidade á figura do escritor, fillo predilecto da Pobra, desenvolveránse a fin de semana do 25 e 26 deste mes de abril. Nos gusta máis esta época, xa na primavera, para darlle esa visibilidade a Vitoriano, non? Esa visibilidade que creemos que se merece, fillo predilecto da Pobra do Caramiñal, un escritor que é como se estuvera nos tempos de agora. Quen lea Vitoriano García Martí pode darse conta de que sería perfectamente un escritor de hoxe en día, porque os seus artigos, a verdade é que é moi moderno, moi adiantado ao seu tempo, feminista. O primeiro día cunha charla coloquio a cargo de Antonio González Millán, que falará sobre a viaxe de García Martí e Valle Inclán á Costa da Morte no ano 1925 e a presentación posteriormente dunha nova publicación, Fiestra del Madrigal, un resumo do discurso pronunciado polo escritor no Teatro Liceo de Ourense en maio de 1913. Este ano se edita unha das poucas conferencias que se conserva o mecano escrito, porque Vitoriano foi un conferenciante moi solicitado en toda Galicia e no resto de España e pronunciou centos de conferencias. Que pasou? Pois que só coñecemos a noticia a través da prensa e moi raramente o texto. E esta era a ocasión para reeditar un texto que sí que conservamos no arquivo do museo. Os actos terán continuidade o sábado 26 pola mañá, cun pasarrúas a cargo de Os Carabeiros e a tradicional ofrenda cívica ante o busto do autor, na praza que leva o seu nome. Ás 12, na praza de Don Vitoriano García Martí, vai ter lugar a ofrenda cívica diante dese busto que está feito pola Diputación da Coruña, pero a imitación do que lle fixera Mateo Larrauri, o profesor de escultura que houbera no Caramiñal e que era amigo seu e que se conserva o original. Ese día procederase tamén no Concello a inauguración da mostra fotográfica do concurso A Vila que inspirou a novela Don Severo Carballo, del Alma Gallega.